facer luz. Vedes que en cada unha destas que estou sinalando co ratón hai un instrumento, vale? E vedes que aquí temos as pistas con cada luz, que é este cachiño de música que xa está grabada. Se só teño esta encendida, só sona esta, mirade. Vale? Teño só esta, sona o baixo eléctrico. Se lle dou a batería van a sonar os dous. Aquí teño unha guitarra eléctrica. Aquí teño un piano eléctrico. Unha pandeireta. E metín tamén o que se chama un vinilo, que é para hacer como os DJs. Todo xunto sona así. Entón, agora que vamos a facer, vai ser que vos ires a manexar aquí. Ben, vamos a crear unha pista nova en a que vamos a gravar o que fagamos, vale? Entón eu vou empezar solamente pola batería, fixados. Doulle a gravar, vamos ir metendo e sacando instrumentos, os que queiramos. Empezamos sempre coa batería. Mirad, escoitad. Vale, quen vai a ser o primeiro? Veña, Nerea. Vamos a gravar. Bájalo un poquito más. Bueno, amigos, isto foi todo na clase de loops. Despedímonos cos meus colaboradores e ata outra. Chao!